Queremos empezar agradecendo a asistencia de cada un de vos hoxe aquí para dar solución ao problema que nos atañe. Como ben sabedes, toda a educación dos nosos nenos e nenas de Porto Marín está se vendo mermada por a supresión dun docente neste curso, o que implica que os nenos e as nenas estén agrupados de tres cursos, nunha mesma aula. Motivo polo cal, tempo de aprendizaxe vese reducido de 50 minutos que duran as clases, redúcese a 16 minutos por curso, ou repartila entre tres niveis diferentes. Segundo se recolle no principio 7º da Declaración de Dereitos do Neno, estes teñen dereito a recibir unha educación en igualdade de condicións e igualdade de oportunidades. Creemos que están hipotecando o futuro dos nosos fillos en base a recortes que responden máis ben a un interés económico que a fomentar unha educación de calidade que permita que os nenos do rural, neste caso os nenos de Porto Marín, se formen en igualdade de condicións que os nenos da cidade. Exposto o tema, turno para os representantes políticos que lles presentei hai un momentinho. Acordamos por orden alfabético que, en primeiro lugar, durante aproximadamente tres minutos, interveña en primeiro lugar o representante